¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Saludamos a nuestros espectadores, como cada noche en directo. Estamos en la redacción central de La Voz de Galicia. Es jueves 2 de diciembre, un día especialmente frío, con muchas nevadas por toda Galicia. Hace aproximadamente 3 semanas, V Televisión invitó al alcalde de Vigo a participar en directo en este programa, como ha hecho con el resto de los alcaldes de las ciudades gallegas. Abel Caballero declinó la invitación, pero lógicamente Vigo tiene que estar presente en esta ronda de entrevistas que estamos haciendo a los dirigentes locales gallegos, así que hemos convocado al segundo representante institucional de la ciudad, Santiago Domínguez Olveira, teniente alcalde de Vigo. Moi boas noites. Moi boa noite. Bueno, sei que chegou hoxe pola mañá de Barcelona, tiveron onte un acto ali para promocionar Vigo como cidade de congresos. Olfateábase xa o cambio de goberno en Cataluña, esa presencia, esa erupción de novo do nacionalismo? Eu creo que non se olfateaba aínda. Eu creo que se falaba incluso máis da famosa manita que incluso das eleccións. Bueno, que había moitas cousas que falar relacionadas con Cataluña, claro. Nos taxis que pudemos coller, o comentario do taxista era, pois eso, máis a manita que as propias eleccións, pero sí, lóxicamente, Barcelona estaba impregnado todavía desos cartéis, dese ambiente electoral, non? Por certo, tiveron algún problema para chegar aquí? Falábamos do frío e da neve. Tuvemos, chegamos medianamente ben, pero sí que nos atopamos con algunha neve a altura de Ordes e, bueno, e tuvemos que vir moi despacio. Moi a modo. Bueno, quen é Santiago Domínguez? Bueno, Santiago Domínguez é un home que nace en Vigo no ano 1964 e eu me definiría como unha persona sempre tremendamente, inquieta, con ganas de facer cousas. Dende moi mozo, cando eu tiña 15 anos, pois xa estaba daquela militando nos estudiantes revolucionarios galegos, que eran daquela, non? As mocidades nacionalistas. E a partir de aí, pois moi inquieto, un home que lle encanta o ensino, son mestre, e un home a que lle encanta tamén a política vista dende o punto de vista de vocación de servicio. E un home que en estos momentos pois está moi contento de poder servir a súa cidade, non? Bueno, pois esta é a autodefinición que fai Santi Domínguez, se me permite o nome, pero nós temos un perfil máis político, Cecais, do que acaba de facer vostede mesmo. Imos escoitalo. Antes que na política, a traxectoria profesional de Santiago Domínguez comezou na ensinanza. Diplomado en Maxisterio, foi profesor de inglés, galego e castelán, e a súa afección ao deporte levouno a conseguir o título de entrenador nacional de baloncesto. Pero a súa vinculación ao Bloque fixo que se sumase á política municipal da súa cidade e que tamén dese o salto á Xunta. No goberno bipartito de Touriño foi director xeral para o deporte, un cargo que abandonou os 2 anos para optar á alcaldía viguesa nas pasadas municipais. Non acadou o bastón de mando, pero si entrou no consistorio como compañeiro de tarefas de Abel Caballero e do PSTG. Durante estes 3 anos, a alianza non foi un camiño de rosas. As friccións entre ambas as dúas formacións foron constantes e para deixar claro que PSOE e BNG non son o mesmo, ata os cartéis das obras distinguen que iniciativas promociona a alcaldía e cales a tenencia da alcaldía. Pero estes enfrontamentos non son novos para Domínguez. Xa foi edil na anterior coalición que tivo a cidade e que se rompeu despois de que o BNG retirase o seu apoio aos seus socios de goberno socialistas. Aos nacionalistas vigueses acusóuselles entón de manter mellores relacións coa dereita que coa esquerda. Pero o BNG olívico, asegura Domínguez, é ante todo un partido procedente do pobo e de orixes humildes. Con este lema acoden os próximos comicios nos que aspiran a que Vigo volva a ter un consistorio nacionalista. Bueno, Vigo é unha cidade complicada de gobernar, ten esa etiqueta, polo menos fora de Vigo. Eu creo que é unha etiqueta. Vigo non é máis nin menos complicada que eu creo que calquera outra cidade, complexa por o tamaño desta cidade, por a xeografía propia da cidade que implica moitos núcleos espallados con forza propia dos núcleos rurais e as nosas barrios, as nosas parroquias, pero máis que complicada eu diría que é unha cidade apasionante para gobernar, porque é unha cidade que continuamente está innovando, é unha cidade emprendedora, é unha cidade que sale por si mesma, digamos, de situacións complicadas, e eu non a definiría como unha cidade para nada complicada. É unha cidade fermosísima. Eu creo que os homes e mulleres vigueses e viguesas saben moito de acoller, saben moito de traballar, saben moito de non ter medo a ningún tipo de reto. Eu creo que eso é bo para calquer gobernante, non? Bueno, leva 3 anos e medio aproximadamente como teniente alcalde de Vigo. Do que se ten feito neste tempo dende a súa área de xestión, cal é un pouco a xoia da coroa que quere resaltar o Bloque Nacionalista Galego? Se me fai moitas veces esa pregunta, non? E eu creo que non hai.
a mí non me gusta decir cal foi das... Pensei que me iba a decir o casco vello, perdón. Non me gusta decir cal é máis importante ou menos, porque dende que os nacionalistas chegamos en este novo mandato tiñamos algo moi claro. Para nós o objetivo fundamental é traballar para a xente, aumentar a calidade de vida dos vigueses e viguesas. Moitas veces se falan de grandes infraestructuras, estamos a falar de grandes temas a nivel xeral, e moitas veces nos esquecemos de que hai pequenas cousas que realmente son importantes para que un vigués ou unha viguesa se sinta realmente cómodo na súa cidade. O meu casco vello, estou moi satisfeito, moi orgulloso do traballo que desenvolvimos no casco vello, porque había moitísimo que facer. E o problema do casco vello é como cando un, eu sempre poño o exemplo, non? Cando un chega a unha habitación completamente desordenada e dices, empezo a ordenalo mañán, porque isto é tremendo, non? Eu creo que eso foi o que estaba pasando. Había tanto que facer que non había vontade política, eu diría, se me permite con toda modestia, a valentía política, decir, hai que empezar dunha vez, non? E aí está o casco vello, pero que logo todo o que levamos feito para recuperar o noso patrimonio, aí está o castro recuperado, por fin, todo o que levamos feito de benestar social, aí está pois a ampliación que temos das becas de comedores, da asistencia no fogar, todo o traballo que fixemos coa discapacidade. Vigo acaba de recibir un premio moi importante a nivel de Estado como aquela cidade que máis ten traballado para a eliminación de barreiras arquitectónicas, o traballo coa muller, ese novo plan de igualdade, ese centro social de emerxencia para as mulleres, todo o traballo que se está facendo en xuventude, que é un traballo moi bo en normalización lingüística, co apoio a nosa lingua como non podía ser de outro xeito. Premio Nacional do Deporte, acabamos de recibir o máximo galardón a unha cidade pola súa práctica e promoción deportiva. En definitiva, eu estou moi satisfeito do traballo dos concelleiros e concelleiras do BNG, do noso traballo en comercio, en turismo, e, polo tanto, non me gusta poñer máis en riba que outro. Creo que todo é importante para este objetivo, non? Si non estivera gobernando en coalición, neste caso co Partido Socialista, que cousas distintas tería feito? En primeiro lugar, en esta cidade, na cidade de Vigo, habería xa un albergue municipal, sin dúbida alguna. Se o BNG tuvera maioría absoluta, Vigo tería un albergue municipal, sin dúbida alguna. E que cousas tería feito? Está sendo un problema o socio de goberno para que isto se concrete, porque hai un dato estremecedor que se pon nos medios de comunicación habitualmente, que hai 34 persoas que se calcula que poderon morrer nas rúas de Vigo nos últimos tempos. Non é un problema do socio de goberno, é un problema, primeiro de nada, do Partido Popular. É dicir, Vigo ten un albergue municipal que podía estar aberto pasado mañán, un albergue que deixou construído precisamente o BNG na súa responsabilidade de vicepresidencia de Benestar, e que o Partido Popular decidiu que non quería abrilo como albergue. Despois o Bloque Nacionalista Galego puso en marcha unha nova ubicación que evidentemente aos nosos socios de goberno non lles gustou, seica porque había veciños que se opoñían, non lles gustou, e en este sentido, bueno, pois o Partido Socialista así o quiso, non pudo ser esa ubicación, non? Polo tanto, vostede me preguntaba que faría, bueno, se me ocurre ahora como algo que creemos que é moi necesario, pero evidentemente, decir, somos dúas forzas políticas, se o BNG estuviera gobernando con maioría absoluta, as prioridades posiblemente en unha acción de goberno, bueno, pues posiblemente irían por outro lado, pero nos respetamos sempre o que a ciudadanía dixo que non quería un goberno con maioría do Partido Popular, que quería unha coalición con maioría para o Partido Socialista, e eso respetamos a través do pacto de goberno, ¿no? E esa coalición e esa necesidade de pactar cousas obliga a tragar moitos sapos cada día, digamos? No, eu, en contra do que ven repetindo o Partido Popular, non, esta saciedade de que os gobernos de coalición son malos, eu creo que todo o contrario. Eu creo que precisamente o ter que pactar, o ter que non levar ti sempre a razón e ter que dialogar, eu creo que redunda no beneficio da cidade. Eu sempre o digo, o Partido Popular en Vigo tuvo unha maioría absoluta aplastante, como nunca se tuvo. É dicir, 15 concelleiros e concelleiras chegou a ter o Partido Popular nos anos 95, 99. Con unha maioría absoluta de 15, o Partido Popular non foi quen de sacar adiante dous orzamentos, porque entre eles mesmos non se poñían de acordo. Eu creo que hai que acostumbrarse a, digamos, a práctica do diálogo, do consenso,
e que dúas forzas políticas distintas gobernen xuntas, eu creo que non é malo, todo o contrario. Axuda precisamente a non tratar de impoñer un ou outro, sino, bueno, de buscar o ben común. E eu creo que é o que se está a facer en este goberno. Bueno, defende entón, polo que vexo, os gobernos de coalición. Vostede participou durante un tempo nun goberno de coalición na Xunta de Galicia con a responsabilidade que era a Secretaría Xeral para o Deporte. Que pasou no bipartito? Que fallou no bipartito para que non recibira o respaldo da ciudadanía? Bueno, eu creo que o mellor nos plantexamos en 4 anos pretender iniciar moitas cousas, desmantelar moitas cousas que tiñamos obrigatoriamente que desmantelar de os anos do Partido Popular e do señor Fraga Iribarne, e eu creo que o mellor pois non aquilatamos ben ese tempo. En unha legislatura e despois de vir con 16 anos dun goberno mayoritario do Partido Popular, de querer desmontar e querer explicar á ciudadanía todos os cambios en unha sola legislatura, o mellor creo que aquilatamos pouco o tempo, non? Eu diría que eso quizá foi o que nos pasou, e tamén eu sempre quero ser autocrítico. Nos faltou explicación. Eu creo que nos faltou explicar á ciudadanía por que queríamos facer esos cambios, que o que queríamos transformar. Pero tamén digo unha cosa, despois de 4 meses, creo que van, ou 5 meses dun goberno do Partido Popular, eu creo que a ciudadanía galega se dá conta de que pese aos errores que cometimos non hai color entre como gobernábamos os nacionalistas en coalición co Partido Socialista e o nefasto goberno que está facendo ahora mismo o señor Feijóo. Pero teñen algunha enquisa que confirme esa teoría que está expoñendo? Eu creo que hai que velo na rúa. Eu creo que a mellor enquisa son os datos que acabamos de recibir, por desgraza, dos parados no mes de novembro. É dicir, en todo o Estado español se aumentan en 26.000 os parados, e desos 26.000, 7.700 son galegos e galegas. É dicir, fíxese que só Andalucía, con 8 millóns de habitantes, é dicir, prácticamente casi 5 millóns máis que nós, pois é a única comunidade que nos supera. Bueno, eu creo que esos datos están aí para demostrar que o señor Feijóo, que iba a arreglar tantas cousas en 45 días ou en un mes, evidentemente non está arreglando nada. En calquer caso, como está sendo no Bloque Nacionalista Galego a dixestión desa derrota, desa perda do poder da Xunta de Galicia? É público e notorio que hai certas disensións internas de como se ten que afrontar o futuro. Como interpreta Santi Domínguez a situación que está vivindo o Bloque hoxe? Esa derrota electoral foi dura, para que o vamos a negar? Foi moi dura. Levábamos moitísimo tempo intentando desaloxar democráticamente, non, o Partido Popular do goberno do noso país. O BNG sempre tuvo vocación de transformar este país porque temos un proxecto global para este país e que as mínimas de cambio, é dicir, que despois de un mandato pois non podas continuar. Sobre todo, foi traumático un pouco por non poder rematar esos grandes proxectos que tiñamos para Galiza, non? E, bueno, se está dixerindo, eu creo que agora, evidentemente, o que nos preocupa aos homes e mulleres que formamos parte do BNG xa non é volver a analizar e avaliar constantemente que ten pasado. Non, non. Nos preocupa o futuro. Nos preocupa dar alternativas reais para este país e vendo realmente as políticas tanto do Partido Socialista no Estado como do Partido Popular aquí en Galiza, cada vez pensamos con toda humildade que o BNG é cada vez máis necesario para este país, para que este país poda defender os seus intereses por riba de ter sempre que plegarnos os intereses de Santiago ou dun señor líder do Partido Popular ou os intereses de Madrid. Eu creo que se está vendo que non hai hoxe alternativas reais á situación económica que temos, que é o que máis está preocupando a nosa xente, e o BNG en este sentido, como forza coherente e responsable que queremos ser, o que nos preocupa en estos momentos xa non é nin a nosa situación interna, que a vamos levando como calquer outra formación política, non nos preocupa tampouco que o que pasou en estos momentos todo o BNG. Temos claro que todos os homes e mulleres que formamos parte do BNG temos que traballar única e prioritariamente para poñer en riba da mesa alternativas que axuden a paliar esta crise económica que realmente, polo menos o BNG, nos ten moi preocupado. Bueno, en todo este proceso houbo algún sacrificio que se fixo polo camiño, houbo dirixentes históricos do Bloque Nacionalista Galego que non formarán parte do cartel electoral nas próximas eleccións municipais. Estou recordando, por exemplo, a Enrique Tello aquí na cidade da Coruña. Vostede sentiuse respaldado desde sempre, acariñado, en concreto pola UPG, que parece ser a forza emerxente deste momento dentro do Bloque Nacionalista Galego?
Eu creo que evidentemente, é dicir, nós temos que ter claro, e creo que no BNG o temos moi claro, non? É dicir, os que nos toca representar o BNG en determinados momentos, hai outros determinados momentos, evidentemente, que temos que deixar paso a outras ideas, a outras persoas. E ademais o importante de todo isto que se fai sempre dende a democracia interna que temos, dende as bases. Por eso moitas veces sí que cando chegamos a unhas eleccións dunhas listas, pois hai movimentos convulsos, pero porque son os propios militantes. Por suposto, o señor Caballero non tuvo ningún movimento convulso, porque el decidiu unha executiva feita imaxen e semexance, por poñer un exemplo, e a señora Corina Porro igual. Nos practicamos outra cultura democrática e de participación. Polo tanto, eu sí, vamos a pregunta, eu me sentín respaldado, as tres corrientes que hoxe formamos parte do BNG en Vigo fomos quen de poñernos de acordo e desde o primeiro momento en que eu salín elexido como candidato, eu non son o candidato de MaisG, eu son o candidato do BNG e os meus compañeros e compañeras no meu grupo municipal non están pola UPG, por MaisG ou por Encontro de Irmandiños, estamos todos traballando polo BNG e por esta cidade. E eu sempre poño o mismo exemplo porque hai algúns que queren demonizar as corrientes internas e estamos sempre a matar. Non é certo. Mire, no meu grupo municipal hai xente da UPG e hai xente de MaisG. E eu lle podo decir que en estos 3 anos, 4 ou 5 meses que levamos en este mandato, nunca hubo, e de verdade o digo, hubo evidentemente debate, hubo reflexión, pero nunca hubo ningún tipo de práctica de que eu defendo isto porque ti eres do outro ou eu deixo de ser, non? E en ese sentido, Santi Domínguez ten moi claro, eu teño moi claro, que eu son o candidato do BNG, non son o candidato de ninguna corriente interna e o domingo pasado pois tuvemos a oportunidade de celebrar a presentación da candidatura e ali era BNG todo, non era ningunha parte, era o BNG e iso é o que queremos. Bueno, hoxe Anxo Quintana ven de confirmar algo que xa se sabía, que despois das vindeiras eleccións municipais se retirara da política activa. Como valora este xesto e como valora a figura de Anxo Quintana? As decisións personais evidentemente non me queda máis que respetalas, non, profundamente, sobre todo tratándose dun bo amigo, dun bo compañeiro dentro do BNG como é Anxo Quintana. Eu creo que a figura e a talla política de Anxo Quintana, como por desgracia soe pasar, se valorará pois o mellor dentro dunhos anos, non? Anxo Quintana, cando toma o relevo de Xosé Manuel Beiras, un relevo nada fácil dentro do que significa Xosé Manuel Beiras para o nacionalismo galego e o que significa para a historia do BNG, para tamén para o presente e agardo que o que signifique para o futuro, coller ese relevo non é nada fácil, non? E eu creo que Anxo Quintana, mentras estuvo á frente como portavoz nacional, conseguiu, eu creo que un BNG moito máis cercano á sociedade, un BNG moito máis aberto e un BNG que foi quen incluso de abrirse a sectores bueno, pois que antes dificilmente nos podíamos abrir. E creo que como vicepresidente da Xunta, ao frente pois desa Consellería de Benestar Social, a transformación dos servicios sociais só en 4 anos foi tremenda. É dicir, eu creo que no mellor non o supemos vender, pero non se supo valorar realmente que en menos de 4 anos, bueno, pois aquí se creou unha verdadeira rede social galega cando non existía, é dicir, pois se crearon desde as escolas infantís, se crearon máis de 50 centros de día en un mandato, aí están o transporte adaptado en toda Galicia para os deficientes, para os discapacitados e demais, é dicir, bueno, toda a rede social, eu creo que foi un traballo enorme. E eu creo que, bueno, que Anxo Quintana sempre terá sitio no nacionalismo e no bloque nacionalista galego, porque, repito, é un home que xa dende... É un pensamento de Santi Domínguez ou un pensamento que comparte toda a organización? Bueno, non o sei, é un pensamento de Santi Domínguez. Eu creo que Anxo Quintana marcou un fito histórico cando dende Allariz, evidentemente, foi un claro exemplo do que queríamos facer os nacionalistas nos concellos. Iso foi un exemplo que todo o mundo transportamos durante anos, non? E, polo tanto, eu falo como Santi Domínguez. Eu creo que Anxo Quintana tería todavía moito percorrido políticamente e que creo que sempre vai a ter un sitio no nacionalismo e no bloque nacionalista galego. Bueno, que pensa de Abel Caballero? Abel Caballero, alcalde da cidade, porque así o quiso a ciudadanía, quiso un goberno de coalición e, polo tanto, con unha maioría do Partido Socialista. E é pois, a persona que en estes momentos é o meu socio de goberno xunto co seu partido
E eu creo que pouco importa o que eu pense ou non. Eu creo que o máis importante é que hai un pacto de goberno e que tanto Abel Caballero como Santi Domínguez estamos traballando pola cidade. Logo que cada un opine do outro, eu creo que eso para os ouvintes ou para a cidadanía en xeral é o que menos importa. O que máis importa é que sexamos capaces de solucionar os problemas que ten a nosa cidade. Pero na cidadanía en concreto de Vigo está corrida a especie polo menos de que moito feeling entre os dous non hai. É que eu sempre o dixo en o mismo, é dicir, é que eu non aspiro a irme de copas, por poñer un exemplo con Abel Caballero, nin aspiro a que seamos grandes amigos, é que non é ese o noso papel. O mellor o podemos chegar a ser, que evidentemente tampouco nunca descarto este tipo de cousas, pero que o problema non é que teñamos feeling ou non, o problema é que Santi Domínguez, cando se presenta como candidato a alcaldía e despois das eleccións dice: vou a respetar o mandato da cidadanía, e é que haxe un goberno de coalición nacionalista e progresista que non goberne o Partido Popular. E a partir de aí eu o que lle digo a Abel Caballero e ao Partido Socialista estos son, digamos, as nosas condicións, que se plasma en un pacto de goberno que nos satisface os dous, porque creemos que é o que hai que facer por a cidade. E desde ese momento a miña preocupación é que Abel Caballero e o Partido Socialista cumpla ese pacto, porque eu quero dicir unha cosa ben claro: o compromiso do BNG e o compromiso de Santi Domínguez non é nin con Abel Caballero nin co Partido Socialista. O compromiso de Santi Domínguez é coa cidade de Vigo. E onde se plasma ese compromiso? No noso programa electoral en parte, porque non o podemos facer ao 100%, non temos maioría absoluta, pero en ese pacto de goberno. E a mí o que me importa de Abel Caballero, en este caso como alcalde da cidade, é que cumpla ese pacto de goberno. E en estes momentos ese pacto de goberno se está cumplindo. Mais alá de Houbo risco de ruptura en algún momento destes 3 anos e medio dese pacto de goberno? En estes 3 anos e medio lle podo decir con toda absoluta sinceridade que nunca hubo ese, digamos, límite vamos a romper, en absoluto. Pero momentos incómodos supoño que sí. Sí, pero momentos incómodos... A miña familia acompañemos 4 personas, e incluso dentro da miña familia hai momentos incómodos. Me discuto con meu fillo, cando máis, e son da familia, cando máis con forzas políticas distintas. Non o vamos a negar, eu creo que a xente ademais sabe e é difícil. Eu creo que a mí non me gusta a hipocresía política. Hubo momentos complicados, o tema da lei de caixas, a fusión das caixas, que por certo, ao final hai fusión. Hai fusión. Ao final hai fusión, pero o Bloque non estivo presente outro día na firma. Por qué? Bueno, pues foi un mal broche, digamos, a un proceso no que o Bloque estivo desde o principio? No, o Bloque eu creo que foi absolutamente coherente, cousa que non poden decir outras formacións políticas. Desde o principio nos decíamos que a mellor solución era a fusión das caixas, e o Bloque sigue mantendo eso. O ir ou non ir outro día, bueno, pues entra dentro das estrategias e das decisións que en un momento se toman, que un pode, que non, entonces é mellor que sí, que non. Quero decir, que eso non é importante. O importante, volvendo a esos momentos difíciles, é que, bueno, aínda hoxe alguén, algún medio recordaba, non, aquilo de que si Caixa Nova non sigue solo, non me presento. Ou alguén recordaba hoxe, non o recordaba eu, pero alguén recordaba hoxe aquilo de que si hai fusión, Vigo se queda sin cultura, sin deporte, etcétera, etcétera. Bueno, hai unha fusión e eu creo que o tempo ten demostrado a coherencia dunha forza política que foi a primeira, nin Partido Popular nin Partido Socialista, que alentou e alertou de que había que ir a esa fusión, porque senón, co que se nos viña encima, coa bancarización das caixas, Vigo e Galiza se podían quedar sin un centro de decisión financiero importante. E en ese sentido, benvido sea esa nova Caixa da Galicia. Falábamos antes dese acto de presentación da súa candidatura hai uns días no pabillón de Navia. Ali dixo que Vigo non precisa de profetas nin de ilusionistas. Posteriormente, Guillerme Vázquez falou de mini rei soles ao frente de cidades-estado. A quen se estaban referindo? A aqueles e aquelas que se pretendan ou que crean que por a súa propia personalidade poden salvar unha cidade. A eses e a esas que moitas veces se creen que Vigo pode ser manipulable ou pode ser vendido a intereses electoralistas. Se me refería a eses ou a esas que moitas veces se creen que por si solos son capaces de levar adiante unha cidade. Mire, a cidade de Vigo ten o que ten en estes momentos, é a cidade máis importante de Galicia, non gracias a estos salvadores nin a estos ilusionistas como eu os definín o domingo, é gracias á propia cidade. Vigo necesita líderes, e cada día estou máis convencidos,
con carisma, con cercanía diante da xente, pero líderes sobre todo que sexan capaces de vertebrar e de agrupar as grandes potencialidades que ten Vigo. É dicir, Vigo necesita líderes que sexan capaces de non colgarse ningunha medalla para que realmente as colgue a cidade. Sempre se ten falado de que si Vigo ten pouco ou menos peso político. Non, o peso político de Vigo o dá a propia cidadanía. Independientemente de que a Xunta nos sigue discriminando agora mesmo, o Goberno do Estado nos sigue discriminando como cidade, recortándonos os investimentos, pero Vigo sempre saiu adiante. E a min o medo que teño é que si se aposta por estos ilusionistas osás ou estos magos as, o que moito me preocupa é que esas potencialidades o mellor se convirtan en divisións, como se pretendeu facer con algúns temas últimamente nesta cidade. E por eso, a eso e a nada máis me refería, non? Eu creo que o BNG é unha forza política que se ten caracterizado sempre por intentar agrupar, e o digo tamén con toda humildade, e creo que eu teño demostrado nas miñas tarefas xa dende o ano 95 como concelleiro, de que son unha persona que me gusta o consenso e me gusta precisamente que brilla a miña cidade, non quero brillar. Falaba antes de que o seu compromiso é co seu electorado. Ese compromiso inclúe tamén un pacto co Partido Socialista postelectoral, estou me referindo, claro, e non co Partido Popular, por exemplo. Sería unha quimera a posibilidade de que Santi Domínguez pactara despois das eleccións, por exemplo, con Corina Porro? Vamos a ver, acórdese que lle acabo de decir que o compromiso de Santi Domínguez non é nin con Abel Caballero nin co Partido Socialista. Claro, pero despois hai que formar goberno e hai que gobernar, claro. Entonces, nós sempre decimos o mismo. Vamos a deixar que a cidade fale, porque eu legitimamente aspiro a non ter eu que pactar con ninguén. O mellor son outras forzas políticas as que teñen que vir a pactar con o BNG. E iso, mentras a cidadanía... Pero nese escenario de pactos, hai un pacto que a priori non se contempla xa? Estou referindo a un posible pacto co Partido Popular. No, vamos a ver, aquí o que realmente único que Santi Domínguez contempla en estos momentos é intentar transmitirlle á cidadanía cales son os meus proxectos e os meus plans para esta cidade e cales son os proxectos e os plans do BNG. Despois vamos a deixar que a cidadanía fale. E que non se pode falar a priori, é dicir, porque o BNG pode ter, e a iso aspiramos, pode ser forza mayoritaria dunha posible coalición progresista e de esquerdas, por que non? Vamos a ver que pasa despois do 22 de maio. Eu, en principio, me vou a presentar, lóxicamente, a estas eleccións e o BNG con un objetivo moi claro, que a xente entenda que o BNG é necesario para Vigo, porque le vamos dando exemplos de como sabemos transformar esta cidade, de que creemos que sabemos gestionala, aí está a nosa xestión, e eu, en principio, daqui ao 22 de maio non me plantexo absolutamente nada máis que intentar que a cidadanía entenda o noso proxecto e a nosa mensaxe. O día 22 pola noite falaremos. Bueno, estamos rematando esa entrevista, pero quería presentarles un pouco a visión que ten de Vigo un artista local, seguro que coñece, chamase Juan Rivas, é un artista emerxente moi coñecido sobre todo entre a xente nova, e ten esta visión de Vigo que seguro que comparten algúns aspectos. Ímolo ver. Hola amigos de V Televisión, soy Juan Rivas, músico vigués, y os invito a pasar a mi casa donde tengo mi estudio de grabación. Adelante. Desapareces otra vez y no sé. Durante temporadas largas he estado yendo y viniendo a Madrid, pero siempre he vivido en Vigo. Antes dependías mucho más de ir a un estudio de grabación. Hoy en día es casi al revés, llevas casi todo hecho y a lo mejor en un estudio profesional ya grabas las últimas cosas o se hacen las mezclas. Entre mis lugares favoritos de Vigo he elegido, pues por mi condición de músico, un sitio marco incomparable para hacer conciertos, que es Castrelos, el Central Park de Vigo. Aquí creo que todos hemos disfrutado en alguna ocasión a muchos de nuestros músicos favoritos. He tenido oportunidad de tocar 2 veces aquí y es un lujo estar en ese escenario con todo esto repleto de gente. Que lo diga Carolina, a ver. Pues os he traído a la famosa panificadora, que yo creo que es uno de los lugares en Vigo menos aprovechados. En cualquier otra ciudad como Londres o así, pues por aquí podrían hacer el Museo de Arte Contemporáneo perfectamente. Que me parece una ciudad maravillosa para vivir, donde se vive bien y una ciudad en la que el verano se disfruta
en unas playas maravillosas. Bueno, Castrelos, a panificadora, as playas de Vigo. Coincide no triángulo que traza Juan Rivas? Sí, por supuesto que sí. Eu creo que Castrelos é algo, eu creo que impresionante, incomparable. A panificadora, por fin, podemos decirlo que se vai a preservar. Acabamos de tomar unha decisión en este sentido. E as praias, se lle engadimos ademais ese gran parque natural que é o Parque Natural das Illas Cíes, bueno, pues coincido que Vigo é unha cidade maravillosa para vivir. Bueno, para rematar, Santiago Domínguez, que é o millor de ser vigués? Vivir en Vigo, nacer en Vigo e estar en Vigo. E, sobre todo, coñecer a xente de Vigo. Bueno, pues muchísimas gracias por acompañarnos esta noite aquí en Vía V. Rematamos a entrevista con Santiago Domínguez, pero nosotros continuamos en directo despois dunha pausa publicitaria.